Actualidade semanal, en 140 segundos. Actualidade. O secretario xeral do PPDG, Miguel Tellado, lamentou que o goberno de Sánchez continúe sen dar unha solución ao bloqueo dos 700 millóns que o Executivo Central lla debeda a Galicia. Non imos permitir ao goberno de Pedro Sánchez que pretenda xogar cos servicios públicos de Galicia, coa sanidade, coa educación, coa política social, nin imos permitir que pretenda convertir os galegos en víctimas do bloqueo político, víctimas do bloqueo institucional que vive o conxunto de España, nin que os socialistas usen o goberno de España para facerlle oposición á Xunta de Galicia. Por outra banda, tras coñecerse os datos do desemprego do mes pasado, Tellado puxo en valor que Galicia lidera a caída do paro no país, mentres o conxunto de España presenta as peores cifras nun xullo en máis dunha década. Non é casual que Galicia teña o mellor comportamento do emprego de toda España e non é casual porque en Galicia temos goberno, en Galicia temos orzamento, Galicia ten unha folla de ruta marcada do que queremos facer durante os próximos anos, unha folla de ruta que aposta claramente polo crecemento económico e que aposta polo emprego. Consello. O goberno galego renovou o convenio co consorcio Zona Franca de Vigo, Vigo Activo, CEAGA e Grupo PSA para impulsar ata 60 novos proxectos a través da Business Factory Auto. O obxectivo é seguir promovendo esta industria da automoción que supón, como saben, o 14% do total da produción de automóviles de España, o 25% do total das exportacións de Galicia e máis de 22.300 postos de traballo que equivale ao 13% do emprego industrial. A Xunta remitiu ao Parlamento o proxecto de lei de aproveitamento lúdico das augas termais de Galicia para protexer e impulsar este recurso estratéxico. Garantir a seguridade, a salubridade das augas, o aproveitamento ordenado e sustentable das mesmas, garantir todos os aspectos de saúde pública dos usuarios desas augas e promover o desenvolvemento económico e social e tamén lúdico e, por suposto, turístico de estas augas activos da comunidade autónoma.